Grupo autor da proposición non de lei, señor Fajardo, ten vostede a palabra. Bueno, voceiro do Partido Popular, non se preocupe, non me defrauda. É o habitual do Partido Popular. A quen si defrauda son a esos milleiros de transportistas autónomos deste país que le van demandando que se tomen medidas contra esta situación que vostede minimiza e que ademais dice que se actúa contra ela. Eu permito que discrepe en dúas cuestións. Non é unha situación menor, é unha realidade do día a día que implica que as empresas tengan moitísimas dificultades para sobrevivir. Vostede dice que se actúa con 40 expedientes sancionadores en 2 anos, é dicir, no conxunto do Estado se sanciona a un transporte cada 20 días, no conxunto do Estado, eso significa que non se actúa. Pero sí que vou a coincidir con unha cousa con vostede, que nos impugnamos o modelo da Unión Europea. Precisamente, ese modelo da Unión Europea é o que permite que a patronal do sector, e cando digo patronal non me refiro ao pequeno empresario que ten 1, 2 ou 3 vehículos, sino aqueles que son o 8% do sector que agrupan e deciden prezos e impoñen este tipo de modelos, son as que teñen feito presión sobre a Unión Europea para que aplique un modelo que o que fai é ir en contra dos pequenos autónomos e dos pequenos empresarios do sector. E cando vostede fale de Alemania, home, me gustaría que polo menos vostede se informase do que dixeron os agrupacións do sector, porque o que dixeron foi non que non estuveran de acordo coa norma que aplica Alemania, sino con que esa norma non se aplique de forma coordinada no conxunto de Europa e que polo tanto se poda garantizar no conxunto de Europa que hai un mínimo de salario que implica unha igualdade de retribucións e polo tanto unha igualdade de acceder aos contratos coas empresas que as que logo distribuen a mercadoría. Polo tanto, eu, a pesar do seu tón grandilocuente, teño que disentir das súas afirmacións e está claro que o Partido Popular non defende o mesmo modelo que defende AGE. AGE defende un modelo que vai en favor das persoas, en favor dos traballadores e das pequenas empresas. Vostedes, unha vez máis, defenden esa Unión Europea que é pensada solo para os oligopolios, para as grandes industrias, tamén no transporte, e que é capaz de aplicar medidas de liberalización para que as grandes industrias e as grandes empresas de transporte fagan o que queiran, pero, en cambio, restrinxe aos traballadores, restrinxe as pequenas empresas e incluso agora restrinxe a mobilidade interior, simplemente porque Europa está pensada para o movimento de capitais e non para o movimento e a defensa dos traballadores e das traballadoras do conxunto de Europa. Por lo tanto, lamento profundamente que estea nesa posición, pero queda claro que vostedes son o que son e defenden a quen defenden, a esa minoría mayoritaria en canto ás grandes empresas e deixando, pois, nunha situación francamente de desprotección aos autónomos e ás pequenas empresas deste país que levan pedindo que se aclare esta situación e, por certo, non foron recibidas polos responsables da Xunta que teñen que atenderlo. Vostede me explicará como é posible que en todos estes meses, fai 8 meses que presentamos esta iniciativa na comisión, desde fai 8 meses vostedes ni siquiera se sentaran con este sector a falar desta situación, donde logo queda claro que a vostedes les preocupan outras causas e non a situación da maioría dos autónomos e traballadores do transporte por estrada deste país. Mas nada, sinto lamentar que vostedes unha vez máis se posicionen do lado dos poderosos. Gracias, señor Fajardo.